Serán un total de 15 concertos desenvolvéndose por diferentes espazos do casco urbano da vila, co fin de dinamizar a actividade hostaleira e comercial durante os meses de xullo e setembro. Con este evento que se pretende dinamizar a contorna das terrazas da Pobra do Caramiñal, do sector hosteleiro, e tamén darlle unha visibilidade aos grupos locais, que creemos que é algo importante. A parte de animar as nosas prazas con música de diferentes estilos e así tamén facer unha amplia programación cultural. Para o turismo é importantísimo esa experiencia que teñen cando nos visitan, que leven unha boa lembranza do noso concello, o boca a boca funciona e sabemos que todos os veráns as persoas que nos visitan fan unha valoración moi positiva dos concertos que se organizan no noso concello e, polo tanto, é unha actividade a consolidar e a seguir e permanecer no calendario habitual da programación do noso concello. Tamén a contemplamos desde o disfrute propio da nosa ciudadanía e tamén desde a promoción da hostelería, que a xente vaixe ás terrazas, consuma e nestes momentos que despois da Covid e da crisis posterior o están pasando mal, intentar dinamizar. Os Sons da Vila pretende ademais darlle visibilidade tamén aos grupos locais, incluindo diferentes estilos musicais. Intentamos facer un equilibrio entre bandas locais e bandas un pouco de fora, as bandas locais como Rocolas, Caras B, Descaro, sempre lle damos un oco no cartaz, pero tamén, traemos a Adolfo, a Sabela King and the Heartbreakers, que veñen de Compostela, ela de Boiro tamén, pero andan máis por alá. Sempre facemos eso, un remesido entre bandas da zona da Barbanza e dos arredores para que non nos estanquemos sempre nun cartaz parecido, pero sen deixar de darlle cabida aos grupos aquí do pobo. A maior parte das actuacións que compoñen o cartel dos Sons da Vila terán lugar ás 9 da noite.